Este domingo 1 de outubro, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da área de Lemos e as representantes da Xunta de Persoal do Hospital Comarcal estarán en Chantada para levar a cabo unha charla informativa que leva por título Non á supresión da área sanitaria. Será ás 8:30 da tarde no auditorio de Chantada e a ela está convocada toda a veciñanza da comarca e dos concellos do contorno. Os impulsores pretenden reunir a un gran número de veciños tendo en conta que a xuntanza celebrada en Monforte deixou pequeno salón de actos da Casa da Cultura. Expor a interpretación arredor do anteproxecto para a entrada en vigor da Lei de Saúde Pública de Galicia que prevé a entrada en funcionamento da área dependente do Hospital de Monforte como distrito en lugar de área con coordinación integrada dende Lugo é o obxectivo desta convocatoria. Probablemente tamén mobilizar a cidadanía para a manifestación convocada para o día 8 de outubro en Monforte de Lemos, que pide non a supresión da área sanitaria, xa que, segundo algúns temen e outros negan rotundamente, podería agochar unha progresiva perda de servizos no centro hospitalario que atende ao sur de Lugo.